E agora si, entramos en fariña co tema das novas tecnoloxías, con eses ordenadores que se moven aí, que parece que están teledirixidos, e que entran en planos, este tipo de cousas. Porque os ordenadores están moi ben, pero no día a día dun traballo, dun programa de 6 horas, tamén teñen a súa complexidade, non creas, Marcos? Sí, non todo ten o seu. Hai que colocalos ben, que che queden ben, que non lle tapen o compañeiro, etcétera, etcétera. E estamos todo o día bailando con eles. Pero é moito que nos axudan. E que se estemos... Bueno, sin eles non somos ninguén. Porque hai xente que pensa, pois temos aquí de adorno. Que va? Non. De feito, moitos programas de televisión tiñan ordenadores de atrezo, incluso por internet se venden ordenadores vellos, escangallados, para utilizar en programas de televisión para adornar aí, facendo que a xente está Pero traballando ademais, se queres que faga bonito, ten que ser de última xeración, pequeniño... Mira, por exemplo, Marcos, que mira que chulito ven que xa ve co iPad. E a súa chuleta. Que non se ve, ni sequera, mira. A ver, os xefes, ahora que acaba a temporada, que nos compren uns iPads para plató, que non se ven. Eu vi así un corra. E podes colocalo en calquera sitio, e non interfires no plano de ningún compañeiro. Hai varios programas de televisión que queren utilizar o iPad para sustituir o que son os tarxetos estes que andan lendo os presentadores. E logo tamén... Laura! Que estupendo! E tamén por un detalle, porque se poden amosar as imaxes en pantalla. Porque se buscando un ángulo para que non reflexe moito, pódense amosar as imaxes ben para ilustrar algo, despois pódense poñer a pantalla completa, pero mentres, para adornar, pois é un elemento que é bastante atractivo para... O que pasa é que, se lle das a volta, Marcus, o que vemos é a mítica froita que non compre que non se vexe na tele. Claro, pero metemos un logo de TVG pegado. Bueno, unha pregunta, Marcus, agora que ven o verán, podes levar a praia o iPad? Non. É moi delicadiño, non? Non é porque seña delicado, é porque a pantalla non se ve baixo a luz do sol. Pasa tamén cos portátiles normais. Logo que pasa, que é un ordenador para vampiros? É para ter na casa. Ou a sombra. A sombra tamén. Bueno, pero que sí temos son toallas super tecnolóxicas para este verán. Sí, porque para o verán, a ver, como era a canción esa de cuando vayas a la playa, non te olvides da toalla. Pois entón eso, pois agora isto da toalla está moi actualizado. Hai unha destas toallas que se venden na internet que chaman Hi-San, o sea, de Hi de alta tecnoloxía e San de só en inglés. É como Hi-Fi, pero... Isto que fixeron foi meterlle nunha toalla no que é unha almofada hinchable, no que ten no cabeceiro, e dentro da almofada uns auriculares, uns altavoces. Con esos altofalantes conectámonos ao móvil ou un reproductor multimedia que teñamos e podemos estar escoitando cómodamente música. Pero ten un detalle adicional. Como temos que cargar con todo iso, esta mesma toalla pódese converter nunha mochila e despois a pode levar comodamente coas zapatillas ou outra cosa máis. Así serve para levar. Mira, pero isto vale unha pasta seguro. Barato, a verdade é que non é porque son 59 euros. A rapaza non ven. 59 euros só pola toalla. Só pola toalla, ven con un altofalante recargable, por USB e tal. E iso, claro, a electrónica custa. Sabes a que me recorda isto? As señoras que iban con... Os señores, ou rapaces ou rapazas que iban coa radiocasete Os loros. A barbacoa. O que pasa é que isto, o meter o alzofalante no que na cabeceira pode poñer baixo, non estás molestando os demais. É parte das cousas. E logo que ademais que tampouco tens que subir moito volumen para escoitar ben a música. Eu sigo preferindo os auriculares. Claro, que pasa que os auriculares na praia igual non é a cousa máis cómoda do mundo. Estás aí ao sol, aparte depois quedache o branco. Ou empezas a dormir a sexta e quedache aí todo marcado. Pero bueno, pero tens aí alguna alternativa de auriculares de verán, non? Que de auriculares, hai tamén outro tipo de auriculares pensados moito para a práctica deportiva. Hai, por exemplo, os de Jaybird, os Jaybird Sports Band, que son auriculares Bluetooth. Entón, que o que teñen? Pois que se pon a banda de auriculares e mentres o reproductor multimedia ou o móvil para escoitar a música pode levalo no peto, nun brazo, noutro tipo de dispositivo para poder andar libremente, non ter un cable co que un pode tropetarse vai correndo. Iso pareceme útil. E claro, iso sí que é algo interesante. E logo, se non temos un dispositivo Bluetooth, venden adaptadores, que na toma de auriculares lle metes un botoncillo pequeno e con eso se transmite por Bluetooth, se queda sen fíos e podemos correr libremente sen ter que enfarullarnos cos cables todos. Pero non é única solución deportiva moi interesante. De feito, os de Sony teñen uns reproductores que actualmente no mercado están os modelos que chaman os Sony Walkman, que é a marca que ten esta, pois hai os W202, é o modelo que hai básico, pero agora anunciaron o W252.
O nome non lle puxeron fácil. O nome non é doado. Son dispositivos, son un reproductor multimedia acoplado nos mesmos cascos que teñen unha diadema que se pon por detrás da cabeza. De maneira que nin che estropea para o pelo, nin prácticamente non se ve, o sea, é un cable que vai por detrás, e o propio reproductor e os auriculares son o mesmo. Entón levas unhas pecillas nas orellas e así podes andar correndo sen medo de... Pero isto é como a reinterpretación moderna deses cascos que había antes que levaban a radio aquí. Non te acordas? Que levaban a radio metida aquí nos cascos. Claro, pero teñen un detalle estes novos, os que son W250 con respecto aos anteriores, o que lle meteron foi unha cousa moi práctica, é que son resistentes á auga. E un pensa, non vou andar correndo cando chove. Pero que non é para iso, claro, non pola súa, simplemente para que unha vez que chegues de correr, sudando, que deixas os cascos feitos un oxo, que poidas metelos debaixo da villa e limpalos ben, e que non che queden guardados no caixón cheirando a suor. O sea, que eso, se o pensas, está moi ben pensado. Porque por haber hai reproductores acuáticos para levar na piscina, algo que probablemente non sexa moi recomendable, porque se tes música posta mentras nadas, a posibilidade tamén de meterte un capón contra unha persona que se diante, porque non te enteras tamén. Mira, pero que te voy a decir, pero tamén agora hai o invento de que fan fundas somerxibles para móviles. Sí, para móviles e para reproductores de MP3. Hai unhas carcasas que se poden mercar, aparte, podemos mercalas tanto as oficiais, que custan 100 euros super sofisticadas, pero tamén hai barateiras. O sea que nas tendas chinesas que hai por internet, hai todos estes accesorios a un prezo aceptable, vale? Cosas de 20-30 euros, e que son unhas simples fundiñas que deixan o reproductor... Bueno, un momento. 20-30 euros. Para unha funda, ollo. Claro, pero que é para evitar que lle entre auga, claro. Se tes un móvil de 600 euros, como teñen moitos... Claro, 20-30 euros por unha funda. Ten en conta que os móviles é porque non los subvencionan, pero se teveramos que pagar o que se cobra normalmente por eles, o sea, se nos estropea despois non nos fan a oferta, non lo dan por 0 euros. No, pero unha cousa, claro, Marcos, é que nos chineses eu non sei se teñen moita garantía, e basta que falle como para ver como lle reclamas ali. Isto que pasa é que podes comprobar ti tamén que funciona ben na casa antes. No, pero, bueno, non sei, vai a ser que teña aí unha vía de escape. A verdade é que admitir que as tendas que hai chinesas a través de internet son bastante fiables e teñen ventas masivas a nivel mundial. E así tens prácticamente a alternativa barata de casi todo o que hai por aí. A calidade non podes buscar. A calidade é peor. Acórdome de comprar unha batería para o portátil de casa. Claro, duran menos, pero de que a compras a un prezo ridículo, e incluso o prezo que sai en internet normalmente inclúe portes. Sí, non, foi baratísimo. Claro, é que son prezos, o sea, unha batería para o móvil nova, pois pode costar 10 euros cando o original costa 40 ou 50, entón claro, é un aforro de prezo considerable, e máis tendo en conta que veñen os portes, inda que lle leve 3 semanas chegar, pero son solucións que tes cos que podes aforrar moitos cartos.